A veciñanza de Bamio ponse en pé de guerra ante o malo estado no que, segundo denuncian, se atopa a praia de Campanario. Un grupo de veciños xa reuniu 1200 sinaturas que entregaron no Concello de Vilagarcía exixindo diferentes melloras. A primeira é que se realice un aporte de area na praia. Pues en principio, y el más recurrente, el que más pide la gente, es que se haga un relleno o sea, que se eche arena en la playa, porque hay una zona que las personas mayores, los niños y nosotros en general nos enterramos casi hasta la rodilla. Outra das súas demandas é que se realicen melloras no paseo. Están todos los hierros, el armazón del paseo está que se ven los hierros perfectamente y hay unos agujeros que coge una persona debajo, con el consiguiente peligro de que eso cualquier día se venga abajo y pase lo que no tiene que pasar. Y después, ¿a quién se reclama? Tamén reclaman a renovación dos baños públicos ante o seu mal estado. Los baños están en unas condiciones, pues se llevaron las piletas, los lavabos se los llevaron, no tienen llaves de la luz. Se las llevaron también. Dentro es mejor no entrar porque, bueno, está totalmente impracticable. As súas queixas aínda son máis amplas, como por exemplo que se faga un mantemento do parque ou que se eliminen as fochancas do aparcadoiro. A veciñanza non entende como a praia continúa mantendo a bandeira azul, un recoñecemento que advirten que non é o que máis lles interesa, que o que queren é gozar dunha praia en condicións. Es que no nos interesa la bandera azul. A nosotros en estos momentos no nos interesa la bandera azul en estas condiciones. No nos interesa para nada. Lo que queremos es que la playa esté en unas condiciones mínimas que podamos hacer uso, ya no digo, a ver, gente de fuera, que viene un montón de gente de fuera, pero por lo menos los vecinos de Bamio, que tengamos un acceso a las playas en condiciones. Segundo indican, polo de agora non recibiron ningunha solución por parte do Concello. Lamentan que tanto o goberno local como Costas se sinalen o un ao outro sen que ninguén arranxe a praia. Esta semana acudirán ao pleno de Vilagarcía e nas vindeiras datas entregarán asinaturas na delegación de Costas.